a ritmo de rock. Así comezou a masterclass de zumba na que peto de 300 persoas lanzaron a favor da asociación lucense Capaces, enfocada a persoas con trastornos de espectro autista e da comunicación. La idea surgió porque viene David de Canarias, vino a darnos un curso y aquí en Lugo nunca se había hecho una máster solidaria ni de zumba por nada, nunca. Entonces se me ocurrió y voy a intentar organizar algo grande y para que en Lugo se mueva un poquito esto de zumba. O pabellón do Colexio Menéndez Pelayo de Lugo encheuse para axudar a asociación nas súas iniciativas, pero ademais esta actividade pon o foco sobre a importancia do deporte para a xente con estes trastornos. O deporte sempre ajuda a todo o mundo e a los niños ou aos adultos con autismo les viene moi ben para descargar energía cando estás moi agotado del día. O deporte sempre te ajuda máis, ao que non me parezca. Lugo é solidario e con actividades como esta vese o traballo das asociacións. Que tuveron unha participación asombrosa e, por suposto, a Capaces que lle permita pois, desenvolver esas actividades con máis facilidade. Pequenos e maiores gozaron dunha xornada que abriron os alumnos de Zumba do Colexio Menéndez Pelayo e que rematou con centos de persoas deixándose levar polo ritmo.